Poblar os montes de Vilamartín, que, como dice Enrique, se viu tan afectado. Daremos a todos os participantes unha destas bolsiñas para que durante o percorrido as poidan cimentar nas zonas do monte que estén máis dañadas. Estas bolsiñas xa son especiales para as semillas, terán que quitar este cartonciño. Esa é a colaboración que vamos a pedir a todos os participantes para facer que os montes de Vilamartín volvan a estar verdes, polo menos o que nos toca no recorrido este ano. Pois moitísimas gracias. Moitísimas gracias, claro, que é verdad que nos olvidábamos deste tema, me parece fantástico, porque ao final é unha maneira máis de empezar a ver verde nos nosos montes, que de momento non vemos máis que negro. Tenemos que, de cara á primavera, empece a resurgir toda esa vegetación, e entre esa vegetación que empece a resurgir estas plantas que vamos a botar polo camiño. Eu teño unha caixa chea de semillas xa na miña casa, e convidamos non solamente a que leven esta, porque está moi ben, pero cuantas máis semillas deixemos polo monte, pois millor, porque a verdad que non é precisamente nese percorrido onde máis falta fai, pero sí que hai zonas que están afectadas e que se podía xa plantar aí, pero aínda non sendo a zona que máis falta fai, pois é unha maneira máis de ter máis árbores que nos van a axudar moito de cara ao futuro, sobre todo para as sequías que nos esperan, que por desgracia vamos a ter esas sequías, porque estar os montes da maneira que están, se nos están marchando todas as cinsas e todos eses nutrientes aos caborcos, e nos estamos quedando sin eso. Así que canto máis árboles tiñamos no monte, máis nos van a axudar. Moitísimas.